A Pobra contará con dous contacontos para celebrar o Día Internacional do Libro. A Biblioteca Municipal e o Museo Valle Inclán serán os lugares onde se representarán. O 23 de abril comemórase o Día Internacional do Libro e o Concello da Pobra contará con dúas actividades para celebrálo. A Biblioteca Municipal Victoriano García Martí e o Museo Valle Inclán albergarán dous contacontos para un público infantil, ainda que están abertos a todas as idades eh, queremos fomentar a lectura con estas actividades, creemos que é moi importante, dentro de un entorno dinámico e con un, informe, con un enfoque sociocultural, pensamos que o libro é un, unha ferramenta moi necesaria, cada vez máis, donde nos permite, ademais, tanto os nenos como os adultos, eh, facer unha viaxe ca nosa imaginación, non? E, e traballa moitas, moitas maneiras en nos, nos nenos, a imaginación, a creatividade. Entón creemos que é unha maneira de acercar o libro aos máis pequenos. A primeira actividade desenvolverase na Biblioteca Municipal. O contacontos que se representará está recomendado para nenos a partir dos seis anos. Vai a ser o día 22 de abril, ás seis da tarde, e estará a cargo de Leo Leiño, que é unha maga, Eh, que nos vai a presentar pois eso eh, con un espectáculo con moito humor e eh, eh, un espectáculo do ilusionismo pois eh, vai a facer un percorrido por varias tradicións que temos en Galicia non a Santa Compaña a Lenda do Apóstolo Eh, estou seguro que, que lle vai a gustar a todo mundo. Charopita chegará ao mundo de Vallinclán cunha serie de relatos que contará no museo que leva o nome do escritor galego. Será o día 24 a seis e media da tarde, a entrada de balde e o aforo ahora xa non, a cabida, perdón, non, é, non está limitada, pero sí que se prega que leven máscaras a xente. O libro que van a ser unha serie de relatos diferentes, pero o libro protagonista é o meu bisavó, que é un relato breve escrito por, por Valle Inclán e nada, destacar que eh, a edición que vamos a utilizar é unha traducción que se fixo ao galego por parte do Concello e que as ilustracións son realizadas por Eitor Picallos. A actividade está dirixida a nenos a partir de oito anos. Nos dous casos, a entrada é libre ata completar a cabida.